Ola, que tal, como están? No Faladoiro estamos xa listos para analizar a actualidade da xornada e como imos ir facendo todos os días nesta nova temporada. Comezaremos polas noticias de Compostela. A máis comentada hoxe da xornada aquí na nosa cidade, a que publicaba onte el Correo Gallego sobre a xuíza que acode a sala de vistas na compaña do seu gato. Bueno, a marxe dese asunto e xa entrando en noticias máis serias, temos por fin unha boa nova relacionada co sector naval. A carga de traballo durante 2 anos e medio para máis de 3.000 traballadores dos estaleiros de Vigo e de Ferrol grazas aos contratos asinados ca petroleira mexicana Pemex. Di o presidente da Xunta que eses acordos proban o inicio do crecemento económico en Galicia. Logo o comentaremos, falaremos tamén, por suposto, da precampaña, segue sen haber acordo entre PP, PSOE e BNG sobre os famosos debates televisados entre os candidatos á Xunta. Hoxe están connosco no Faladoiro dos profesores da Universidade de Compostela, Luís Caramés, catedrático de Economía Aplicada. Que tal, Luís? Hola, que Benvido tal? un día máis. Acompáñanos tamén Cristina Ares, profesora de Ciencia Política. Hola, Cristina. Hola, que tal? Benvida. E o noso compañeiro Carlos de Año, redactor da sección de local del Correo Gallego. Que tal, Carlos? Benvido Hola, un que día tal? máis. Moi ben. Bueno, imos empezar falando do asunto da Suiza e o gato, xa, bueno, famosos en Galicia, en España e non sei se xa por aí tamén fora, non? A noticia máis lida na páxina web del Correo Gallego de onte, unha noticia cómica, pero que está a xerar moitísimas reaccións e moitísimas chamadas, non? Entonces, hoxe, moitos contactos con xente, non? A que lle chamou a atención esa noticia. Sí, hai contactos desde a xente normal que chama a atención, evidentemente, porque é unha cousa así un pouco insólita, hasta, bueno, xa, pois, institucións oficiais que se interesan polo caso e por ver, bueno, no que pode afectar a imaxe, non? E o que pode representar. Bueno, a xuíza é María Jesús García Pérez, titular do xulgado penal número 1 de Santiago, como contábamos onte, acode aos xulgados e a sala de vistas na compañía do seu gato. Non sei a Cristina e a Luís que lles parece. Se o gato non molesta, Luís, pode pasar. Bueno, eu non teño nada nin contra os gatos nin contra os xuíces. Pero ti a clases non vas con mascota. De momento. Bueno. Bueno, a verdade é que eu creo que estábamos tamén vivindo, fai anos, un respeto moi reverencial á xustiza, non? Este aspecto un tanto eclesiástico tamén deste revestimento, non? Que eu creo que en certa medida é bo porque, ao fin e ao cabo, é a representación de unha das facetas da vida colectiva moi importante, non? Que é o ditar sentencias en problemas que hai na sociedade, non? Entre as persoas, etc. Logo, eu creo que evoluiu a sociedade moito e se pediu que desaparecera ese respeto reverencial á institución. Mesmo eu creo que desapareceu do Código Penal algunha das figuras que eran como desacato, isto, non? E o mellor é posible, non? Que nesta dinámica, pois, algúns dos intérpretes da xustiza, que son, pois, xuíces ou xuezas, pois, contaxiadas por esta dinámica, como digo, probablemente por amor aos animais, que tamén é algo que moi positivo, moi humano e que está moi de moda, pois por que non eu vai a acompañar o Michino este gatiño ao xulgado. Outra cousa é, por exemplo, que na sala de vistas o gato se sente tamén ali, porque ao mellor ten moita empatía coa súa dona, e mesmo non neste país, pero hai outros que a sentencia se podía redactar o gato. Entón, bueno, pois eu vexo con unha ternura, a verdade, non? Non me escandalizo tanto, non? Outra cousa é que non este ben educado o gato e que en momentos determinados pois non só o falten ao respecto a algúns das testemunhas ou algún encausado, senón, por exemplo, que o gato pois proceda a algún tipo de función fisiolóxica que evidentemente habería que aplicar ás ordenanzas de higiene que os lugares públicos deben manter. Eu creo que non temos noticia de que pasara tal cousa. Vendo que vemos e tal, pois a min a verdade, mesmo non sendo entroido, eu non lle daría tanta importancia, non? Sempre que non interfira, non? Se interfire, pois, demasiado ou alguén ten alerxia, que iso tamén hai moito desto que ten alerxia pode darse o caso. ao pelo de gato, non? Entón, pois, claro. Bueno. Pero vamos, eu non
pois, aí está outra vez nas redes sociais. E, claro, acabouse o tema do códice, pois aquí estamos xa co menino este, non? Bueno, Santiago pois, é un lugar onde tamén agroma o humor. Este humor ben singular. En esta mesa tamén xa se está É vendo. que como vas a mirar, se non o miras así, a verdade. Bueno, en todo caso, o Colexio de Abogados, bueno, non lle fixo graza, parece que vai tomar algunha medida, non? Por lo menos trasladarlo aos organismos que poden tomar medidas neste asunto, non? Creo que van ir por aí os tiros. Sí, creo que sí, hombre, eu creo que, bueno, independentemente de que efectivamente o fundamental é a calidade do traballo, hai unha cousa que está clara, eu creo que, bueno, ir ao xuice como ir ao médico, un sempre vai mirando a ver que lle van descubrir, non? E que, bueno, que nesas circunstancias o millor o administrado podese sentir un pouco, non sei. E mesmo se o gato é preto, é negro. Porque, sí, claro, tamén, se un pode ter prexuicio por un... Claro, se o gato é blanco, pero se é negro... Claro, eu nunca ira pode neso. ter algún problema de Se sabe do color. Pois eu non sei, sabemos que de que color é o gato? non. Bueno, Porque este é unha outra cosa a ter en conta. agravante. A ver, Cristina, ti que opinas? Pois eu coincido co profesor Carabese que non é a cousa para tanto, que é unha boa noticia o poder ter noticias como esta que nos permitan pois reírnos, que sempre nos ven un pouco ben a todos Bueno, neste contexto dun de xuiz. Non, do xuiz estamos non. rindo no decir situación. Da situación, da Deus sala, nos libre, con non sei ti, pero desde logo no, por suposto Deus que me non. libre. Pero sí que me preocupa un pouco esa perda de solemnidade de algunhas institucións que a veces confundimos entre o que é pois, a igualdade e o que é pois, os roles que cada un desempeñamos en determinado momento e que é preciso pois, guardar pois, certas liturxias para, bueno, pues, que todo vaya ben, ¿no? Que todo o mundo sepa en cada momento cal é o papel que está a desempeñar. E o feito de que se fale, pois, por exemplo, neste caso dunha xuiza, pero se fala moito de moitos xuíces por diferentes cuestións, non? Temos casos na memoria así moi recentes. Iso non o vedes un pouco preocupante nun momento como o actual no que os políticos están pois nese momento tan cuestionados pola sociedade, que os ve como un dos principais problemas do país, tampouco a xustiza vive horas altas, non? En canto a popularidade, digo. Non sei se vos parece. Sí, bueno, pero neste caso o que acontece que pois, a xuiz é unha persoa pois, con as costumes non habituais e nada máis. Como pode haber en calquera outra profesión. Se o justiciable chega cun loro aquí, por exemplo, e se senta diante, tamén pode ir ou non pode ir. É dicir, claro, isto podemos convertir nun circo. Non debe ser, non? Respondendo á pregunta xa máis en serio, as profesións, os profesionais, etc., saen da sociedade na que están, non? E, polo tanto, hai momentos que a sociedade, pois, ten os seus funcionarios, os seus xuízos, os seus maestros, os seus políticos, que non sei se son os que merece ou os que o sistema produce, non? Entón, eu non creo que sexan nin mellores nin peores que outros. En xeral, teñen unha formación, eu creo que rigurosa, o mellor demasiada oposición e menos práctica antes de exercer a xurisdicción, pero eu creo que son respetables, que deben ser respetados, pero son respetables en xeral. Evidentemente, nun colectivo que hai tantos, pois algún ten que dar a nota. E logo, tamén é verdade que a natureza humana, nos xuíces e nos demais, pois hai alguén que lle gusta máis estar, como decía aquela famosa, no candelabro, e outros son moito máis discretos, porque hai xuíces que traballan toda a súa vida poñendo sentencias e moitas, e traballan ben, e ninguén sabe que existe. E outros tamén polas circunstancias de onde están, na xurisdicción onde están, pois por esas circunstancias, polo tipo de delitos que xulgan, etc., os casos que levan, pois son moi mediáticos, e acaban sendo mediáticos. Bueno, hai algún tan mediático que realmente xa está na estratosfera. No caso dos xuíces predomina os anónimos e os que dedican moitísimo tempo con moi poucos recursos a tratar de sacar o máximo traballo posible, o sea, que o outro é unha excepción. O que chama a atención é precisamente eso, que se sabe da norma. Claro. E ademais que teñen, casi todos os xulgados están ateigados de documentos, porque conseguimos con esta xustiza que é todo escrito, e a pesar de que, bueno, a información vai penetrando pouco a pouco,
está todo tan cheo de cousas que faltaba un gato. É dicir, que, pero tamén é verdade que non miramos outra cousa que pode ser que pode haber ratos. Sí. É que Bueno, un remedio, un remedio ecolóxico frente aos ratos, Está ben que me estás rindo, non? Porque tamén está ben de vez en cando. que levar un gato, é dicir, entre tanto documento, legaxo que está ali, seguramente hai goteiras, O aquilo mellor está... esa é a idea, É verdade, pode ser. Bueno. Claro. Bueno, non nos sabemos, pero nos imos seguir, que temos máis cousas das que falar, e non está mal empezar rindo, que non abondan as boas novas. Bueno, dende que coñecemos as listas do PPDG e do PSDG ás eleccións do 21 de outubro, pues, vimos falando da posible marcha de Paula Prado e de Xosé Sánchez Bugallo da vida municipal. Ambos os dous estarán, salvo hecatombe dos seus partidos, hecatombe electoral que parece que non se vai producir, estarán a vindeira legislatura no Parlamento galego. Hoxe pasaba por aquí, por Correo de Televisión, o exalcalde e lle respondía a Paula Prado que onte dicía que no PSDG están tan malas cousas que terán, no grupo municipal, terán que nomear 2 voceiros ou que, ao menos, eso é o que se di que vai pasar. Esta era a resposta de Bugallo, escoitámola e logo comentamos. O que di todo o mundo no Pazo de Raxoi é que actualmente hai un bipartito local, baixo as mesmas siglas, pero que 7 concelleiros están en un lado e 6 están en outro, e que hai un sector que decideu desfacerse da cabeza do outro sector, que casualmente sería Paula Prado, tamén sería eso, non? En todo caso, dentro do PSOE habrá un voceiro titular, como hai agora, e pode haber voceiros asuntos. Ahora mesmo eu son o voceiro titular, pero Marta Álvarez Santullano e Mercedes Rosón son voceiras asuntas. Falaba Sánchez Bugallo das diferenzas que hai no Grupo Municipal Popular e que non das que pode haber no Grupo Socialista. Non sei vos que pensades, bueno, das dúas posibles marchas ao Pazo de Raxoi, de Paula Prado e de Sánchez Bugallo. Cristina, por exemplo, que pensa? Bueno, eu creo que en todos os grupos hai xente que se sinte máis afín a outra, e iso pois, é algo normal, tampouco hai que darlle moito bombo. Si chama a atención o feito de que Paula Prado hai uns meses se dese o seu nome como posible sucesora do anterior alcalde, e agora opte por sair, é demasiado pouco tempo como para que ela xa tivese claro que o seu futuro non estaba na política municipal de Santiago. Parece que hai algún acontecemento novo que desencadeou esta saída, que polo demais non ten nada de particular. Penso que na política a xente debe entrar e sair en función de as súas preferencias e traballar onde se sinta máis cómodo. O principal é o servizo que dé aos cidadáns. E de Bugallo, deixará pegada e crees que se lle vai botar de menos no Pazo de Raxoi? Bueno, unha persoa que foi alcalde, pois sempre se lle botará de menos, porque coñece moi ben a casa e seguramente moitos dos traballos en comisión e moitas das negociacións que se producen no Concello se vexan facilitadas por ese coñecemento que tiña agora como principal responsable do Grupo Socialista, pero tamén virán outras persoas e en pouco tempo tamén se farán con ese dominio e nada máis. Normalidade absoluta. Luís. Bueno, no caso de Bugallo, dá a impresión de que o seu percorrido local chegara ao teito, non? Que el mesmo debería... Necesitaba un cambio tamén, non? Necesitaba un cambio. A miña dúbida... Pero é unha boa saída para el, digo, o Parlamento, na tua opinión. O Parlamento español ou o Parlamento galego, pero en calquera caso era a saída natural. Respecto a outro asunto, eu a verdade que reflexionei menos sobre eso, e o único que se me ocurre é que, claro, houbo un cambio relativamente traumático no goberno local coa saída do alcalde que fora electo, non? Entón non sei, eu non teño nin idea, pero o que se me ocurre é que, ao mellor, esta persona que agora marcha, pois estaba máis integrada nun proxecto relativamente, non moi distinto, evidentemente, pero ao mellor, pois tiña máis, non sei, máis empatía tamén co que xa non está, e que agora o equipo que vai quedar, pois ao mellor é máis do gusto para gobernar do alcalde actual, non sei. Algo deso debería de ocurrir, ou pode ser tamén que descubrira unha vocación
parlamentaria repentina, cousa que non creo que sea o caso. En todo caso, quen sabe o que pode pasar logo das eleccións? Quero dicir, pode acabar sendo Paula Prado conselleira de algo ou Bugallo conselleiro de algo, non? Pode ser. No, o que sí... Política ficción. Sí, Cristina, sí. Si hai un cambio no feito en que ela xa era deputada no Parlamento de Galicia, pero estaba na oposición. Unha persoa que é conselleira diputada na oposición pode compatibilizar os seus traballos. Unha persoa que é deputada e ten responsabilidades de goberno nun concello, en unha cidade como o caso de Santiago, pois é máis difícil que ademais que teña capacidade para atender a todo. Entón, incluso, pois, o vexo como unha mostra da súa responsabilidade de saber, pois, decir que non en determinado momento para poder facer mellor o seu traballo. O mellor debería haber máis casos en outras cidades que fixesen o mesmo, que se decantasen ou ben polo Parlamento ou ben polo goberno da cidade. Carlos. Sí, eu creo que estamos asistindo a unha situación un tanto excepcional en Santiago, non? Estábamos moi acostumbrados a unhas cousas a que o funcionamento do Concello fora durante moitos anos, pois foi eso, Bugallo alcalde, había poucos cambios nas restantes, na oposición, pois iban cambiando periódicamente, se iban relevando, e de repente marchan dúas persoas que teñen moita trayectoria dentro do Concello, como son Conde Roa e Sánchez Bugallo. Entón é normal que nese momento, ante esas sedes vacantes, se abra un cónclave para ver quen o sucede e que haxa os debates normales. Eu sempre digo que a política non é moi distinta da realidade da sociedade. É dicir, se nunha empresa privada ou nun equipo de fútbol, de repente, pois un dos cargos de responsabilidade marcha ou se xubila ou nun equipo de fútbol fichan a estrela, o normal é que o resto dos xogadores ou o resto dos traballadores desa empresa se postulen para ocupar ese cargo de responsabilidade. E iso non quere dicir nin que o equipo se rompa, nin que a empresa este feito un desastre, sino simplemente que é algo normal. Todos solemos ter un bo concepto de nós e dicimos, bueno, pois, eu tamén valgo. Algúns extremadamente. Falta aínda bastante tempo, pero para que o PSDG local elixa o seu candidato á alcaldía, vos credes que ese candidato está no grupo municipal? Bueno, non vos pido que me deades un nome, pero credes que pode vir de fora, que pode estar dentro, que vai ser fácil, difícil? Que pensativos? Eu teño que dicir que non teño nin idea. Eu tampouco teño moito coñecemento. Supoño que se terá que abrir un debate e veremos, porque claro, o que comentamos outro día, que o equipo de Bugallo estaba moi feito para xestionar. E entonces non sabemos se esas persoas que estaban aí dentro xestionando realmente teñen capacidade e vontade de dar un paso al frente, porque é ocupar un posto dunha responsabilidade completamente distinta, non é mesmo xestionar o que é unha concellalía, que afrontar un cargo de alcalde que ten unha representatividade Eu me atrevería a decir que o mellor é muller. Bueno, niso concordas con moita xente. Claro, pero que hoxe eso non é difícil. Sí, non, como decía hoxe pola mañán o concelleiro Francisco Reyes, e con moitas probabilidades que o seu nome empezará por M. Bueno, porque hai varias, claro. Básicamente todo. Chama un pouco a atención que despois de tantos anos non tivesen un pouco claro que podía ser a persoa a sucedelo dentro do grupo, pero que o candidato este fora do grupo sempre xera moitas complicacións, é moi complicado, que acceda a información, que teña todas as claves para facer unha boa campaña e facerse coa alcaldía. E que a xente o coñeza, non? Que a xente coñeza, un pluso de que estar dentro. Que a xente o coñeza e que el coñeza o concello. Un concello grande non é tan doado de... Pero o meu está dentro. Claro, pode estar dentro, pero se está dentro é raro que non, non sei. Que non estuvese a cousa un pouco máis cociñada, non? Sí, de cara ao público e de cara ao Eu funcionamento. digo que a mellor está cociñada, eu non sei. Eu son un cidadán que non leo os Luis periódicos, sabe, pero non sei, que vou saber. Bueno, iremoslo vendo. Outro asunto, actualidade destes días, onde falábamos da próxima apertura do Centro Comercial das Cancelas, o 15 de novembro. Hoxe contanos el correo que Inditex vai pechar 4 dos seus establecementos en área central. Dicía un teu que a área central tería que reinventarse, vai ter que ser así, sobre todo se marcha Inditex, non? Que é un dos seus maiores atractivos, non, Carlos? Sí, vai ter que reinventarse, bueno, de feito parece ser que xa está nelo, pero que está claro que, bueno, que hai unha proximidade que pode ser tamén unha desvantaxe ou pode ser tamén unha
un acicate para traballar conxuntamente e buscar unha complementariedade, non? En todo caso, Cristina, Luís, credes que un centro comercial deste tipo, que a verdade é que vai ser o máis grande da cidade, con establecementos que non tiñamos aquí, moi atractivos, vai prexudicar o pequeno comercio, como se sostenden desde algúns sectores? Vamos a ver, este é un debate vello, xa, Sí, o tema de... esa O que non quere dicir que non sexa actual. Pero cada vez que se construe un, Xa, volvemos con este debate. En primeiro lugar, eu creo que, con independencia de que algunhas ofertas comerciais provoquen fluxos, atraen fluxos novos, que sexan permanentes ou relativamente permanentes, e non só pola novidade, que haxan excursións para ir a ver como é, e que logo non se volte, non? Eu creo que, dadas o capitalismo, en circunstancias normales, as empresas nacen, viven, morren, e simultaneamente está ocurrindo isto, non? Non quere dicer que haxa unha crise particular. O que ocorre é que agora se están dando estos feitos nun contexto moi crítico, non? Eso quere dicer que para unha cantidade determinada de demanda, pois se aumenta a súa oferta moito, a oferta moi concurrente, seguramente para os consumidores sería bo, pero para aguantar as empresas é máis difícil, non? O que acabades de dicir, que é posible que neste novo centro haxa empresas que ofrezan produtos que non hai nun outros, pois, bueno, eso en principio sería complementar, non? Pero seguramente son causas moi polares, pero a maior parte son cousas parecidas, penso eu. Entón, ante isto, pois estupendo que haxa un centro comercial máis moderno, que ofrece máis cousas. O competidor, pois ten que se reinventar, é verdade, pero esa é a lei do mercado, non é ninguna catástrofe. Evidentemente, todos vivirían mellor sin concurrencia, pero a concurrencia é a esencia mesma do mercado. Respecto a como isto afecta ao pequeno comercio, pois hai un pouco para todos os gustos, pero é verdade que en moitos lugares un número grande de pequenas empresas comerciais deste ámbito, non, que morreron, tamén é que non superan evoluir, é dicir, que non encontraron eso que se di agora, que a mí non me gusta nada, ese nicho para eles, non? Desgraciadamente encontraron un nicho para morrer como actividade, non? Pero ese nicho de actividade que pode pervivir e sobreviver, moitas veces está na iniciativa, en buscar aquelas cousas de máis proximidade para a xente que vive no barrio, ou de unha cualidade particular. Por lo tanto, bueno, depende un pouco tamén do espírito empresarial. Ahora, é certo que para digamos, a un tipo de actividade de empresario acomodado no sentido de que lle vai ben como lle vai, a aparición de unha competencia deste tipo é moi negativa. Hai que se preguntar, é negativa tamén para os consumidores ou non? Eu nesta segunda interrogante teño miñas dúbidas de que sexa moi negativo. Cristina. Bueno, habría que ver datos, non, de hábitos de consumo. Tamén chama a atención que moitas veces se abren cousas sin ter datos sobre a mesa e que algúns disgustos se podían evitar con un custo moi pequeno. Pero como consumidora, eu creo que a apertura dun centro como este tan grande non afecta ao pequeno comercio dos barrios e do casco histórico, porque eles xa ofertan un produto diferente que tamén poderían seguir renovando, pero a persoa que se vai a desplazar a esa área vai a seguir desplazándose ao centro se o facía para comprar determinadas cousas ou incluso como complemento a un paseo e o disfrute dos distintos barrios. Sí que será moito máis preocupante para as outras grandes áreas ou para os outros hipermercados, porque sí que os consumidores que vai a gañar a nova área os van a perder posiblemente as outras grandes áreas. Eu creo que vai a ser máis por aí, e que ademais, claro, que cambian os hábitos de compra e de todo, é dicir, antes de xa non é o ir a comprar o que necesitas, sino ir a ver que hai para comprar. É dicir, eu recordo que había un profesor de historia que me falaba, decía, algún día se estudiarán as grandes áreas comerciales como se estudiaban os mercados, as feiras medievais. É dicir, que a xente non vai tanto a comprar como a ver, a pasear, ou a verse, como lugares de encontro moitas veces. Bueno, moitos lugares de Latinoamérica e tal son lugares seguros, teñen seguranza privada. Pero tamén é certo que logo as técnicas de marketing evoluíron tanto que un
que se cree independente, formado, que a min non me van a dar, que por suposto vou a comprar os yogures, nada máis, sale con 15 cousas que veo, mira ti, que non as necesitaba para nada. Pero isto, claro, estas son as técnicas de venta que... Pero quizás nos nosos días menos, porque a xente xa todos cuidamos un pouco máis, Sí, que pero non hai que ver máis que o que está ao lado das caixas cando se vai pagar. Eso está moi todo eso pensado, que está ali. si non é Que casual. a xente moitas veces vai buscando eso e se non o encontra na cidade, vai non buscar a cidade do lado. Sí. Eso pasou moitos anos aquí, non? Cando a xente marchaba a comprar, dicías ti onte, non? A Coruña, por exemplo, a fin de semana. Ou tal día como mañán un xoves vai pola zona de Lalín a ver a cantos coñecidos atopas por aí. Claro. E tamén as cousas, claro, cambiaron tanto. Eu me lembro cando cheguei aquí a estudiar o bacharelato que entón se chamaba superior, agora o mellor volves a chamar, non? E pasaba pois polas rúas de Santiago e vía propietarios ou empregados de algúns pois, entre ultramarinos, de texidos e todo isto, e ollaban para a rúa cunha certa displicencia. É dicir, non sei que se lle ocurre entrar a alguén. Claro, todo eso mudou moitísimo, non? Por lo tanto, a mentalidade comercial tamén. Claro que hai moitas cousas negativas nesta forma de entender o comercio, pero eu creo que tamén hai moitas positivas. Por lo tanto, eu creo que esa apertura é boa para a cidade. Bueno, temos que despedir a Carlos, facer unha pausa para a publicidade. Antes quixera preguntarlle por algunha das novas que vai publicar mañá El Correo. Bueno, pois seguimos co tema do gato encerrado. Non quería preguntar, pero... E como mañán e xoves tamén imos falar do botellón e do que se está preparando que vai ser dúas gordo. partes, porque parece ser que o Concello tamén está tomando as súas medidas para evitar que a cousa se vaya máis alá. E logo, por suposto, da boa noticia que é a liña de autobús do aeroporto agora pase tamén pola estación de ferrocarril e por fin consigamos unha interconexión de... Que é algo moi básico, pero que tardou moito en chegar, non? Sí. Increíble. Increíble. Que puidamos eso, unha persoa que chega a Santiago ir directamente hasta a estación Pois mañá falamos... terminal do avión. Mañá falamos dese asunto. Grazas, Carlos. Deixámoste que sigas traballando. Gracias a vos por aguantarme. Aquí tamén traballabas, pero bueno, sí. na escrita, na escrita. Outro xeito distinto de traballo. Facemos unha pausa para a publicidade, a volta incorpórase Luís Pérez e imos xa con outros temas da xornada, os contratos con Pemex e a precampaña galega para empezar.